Boas tardes, son Federico do Hotel Quinta da Aura e vamos a facer unha receta de xouga de rianxo para conmemorar a festa. Bueno, vamos a presentar unha xouga marinada sobre crocante de arroz. Os ingredientes que vamos a necesitar son xouga de rianxo, inda que neste caso viñan un poquinho grandes porque, bueno, había dificultad para conseguirlas, de feito creo que se aplazou a festa por eso. Sal e azúcar a partes iguales para marinada. Aí tamén enllevamos un poquinho de limón ou outro sabor, se queremos, algunha erva, o que queramos aromatizar. Tomates, estes son de Tordolla, que me trae aquí un cocinero que traballou aquí e agora traballa cultivando, que se chama Cristian, son moi bons. Isto é un rábano, é bastante dulzón, non pica, está moi ben tamén. Pasta de wasabi, mayonesa, zumo de limón, para facerle unha salsiña. E aquí temos un arroz de choco, que é un arroz de choco normal e corriente, feito con un pelín menos de sal, porque vámoslo a secar, a triturar e a fritir para facer o crocante. O primeiro que vamos a facer é deslomar a xouga para que nos queden os lomos limpios, sin piel e espiñas, para poder curalos na sal co azúcar. Con un cuchillo que corte moi ben, desde a base do cuchillo hasta a punta, deslizar todo ao largo do lomo e sacar o que é a espiña limpia. Desde a base do cuchillo, arrastrando todo ao largo da curva. As espiñas laterales. E máis, se nos queda algún cachiño de col, como pode ser aquí. Esta sería a parte da barriga, vamos a quitar toda. E agora, con as pinzas de quitar espiñas de peixe, vamos a quitarlle algunha espiña que teña aquí polo medio. Teño ali un cacharriño con agua para que a pinza volva a quedar limpia. Despois daremos a volta e quitaremos a piel para que a marinada poida entrar mellor e ademais en boca sempre quedará mellor. Collendo con cuidadiño unha esquina que este un pouco levantada, vamos tirando a modiño e xa sale. O seguinte paso sería colocar os lomos nunha pequena capa da sal mezclada co azúcar, en este caso pois nunha boca de piel de limón rallada, aí ben colocadiños, e poñemos outra capa por encima. Isto vamos a guardar na nevera sobre 2 horas para que lle saque un poquinho se curen un poquinho e depois lavaremos ben lavadas e pitaremos con un pelín de aceite. Ahora vamos a ir cos tomates cherries, que simplemente os fixen un pequeniño corte aquí, os caldei 30 segundos en agua fervendo, os tirei en agua con hielo para que haya un choc climático, digamos, e den ben a piel, peleinos un pelín de sal e azúcar. Teños aquí no forno xa. Estiveron secándose pois, a unha temperatura de 120 grados, máis ou menos, pois unha horiño así, hasta que este seco. Podemos ter en calquer outro sitio así un poquinho quente, que se va secando un poquinho a pouco igual. O siguiente plazo así elaborado sería pois, facer un arroz de chocos. Aquí puxémoslo ben bonito, pero bueno, aquí hai un arroz de chocos caldoso, sabroso, pero xa dixen antes, con poquinha sal, porque ao secar se vai coller moita. Sería facelo normal, trituralo, e unha vez triturado por unha turmix ou algo así, e meter entre 2 capas de papel de forno e estirarlo ben finiño, pois como 2 milímetros de grosor. E depois poñeremos ese papel a secar ao aire libre pois un día, 2, hasta que deixe de estar blanco. O resultado pois sería este, e só nos quedaría pois fritilo. Vamos a pasar a fritilo e vemos como infla e sufla.
Vamos a meterlo en aceite de oliva a 180 grados, 190, ben quente, para que sea sumergilo e sacalo moi rápido. Aí vemos como empeza a inflar e incluso cambia de forma. É importante facelos a modiño, un por un, escorrendos ben, e poñémoslo sobre un papel de frituras. Vale, o último paso sería lavar a sardiña que xa temos aquí curada, secala ben e proceder a montarse do plato. Aquí teño xa a salsa montada, que é a mayonesa de bote, porque en cociña non está permitido facer a de huevo crudo, e como dixemos antes, o limón e o wasabi. Sofía un par de lomos de xouga, lavarlo ben lavadiños. É importante quitar todos os restos de sal, porque se non vais a notar, é dicir, xa ten toda a sal que necesita. Rompemos un trozo de crocante que fixemos, colocamos un par de tomates cherries, poñémoslle a xouga encima, ben colocadiña, a nosa mayonesa que temos preparada, vamos a ser generosos que dalle moi bo sabor, unhos brotes que temos aquí de orégano fresco, así, e unhas láminas finiñas de rábano deste dulce. Bueno, pues vamos a servir logo este plato para un invitado. Pois esa é a nosa proposta. Xobo de Rianxo perinada, sobre tomate cherry e crocante de arroz de chipirón, con unha mayonesa de wasabi e rábano. Desexamos que isto vaya mellor e se pode hacer a festa de Rianxo, pois, como ten que ser.